Abrimos os micrófonos para analizar o que pasa na cidade. A actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Houbo debate intenso no último pleno vivido no Pazo de Raxoi. Houbo distintas posturas, houbo pouco acordo. En fin, hoxe en Hai Debate temos, como sempre, representantes dos 4 grupos que conforman o Concello de Santiago de Compostela, os que velan por os nosos intereses, xunto con presenza tamén de diferentes edís non adscritos. Pero grupos... Está o Compostela Aberta, hoxe aquí con Xan Duro. Moi bo día, Xan, benvido. Hola, bo día, que tal? O Partido Popular, Adrián Villa, moi bo día, benvido. Moi bo día, que tal? Temos tamén o BNG, Xesús Domínguez. Xesús, moi bo día. Moi bo día, e bo comezo de semana. Igualmente, e de mes, tamén. Marta Val, PSDG PSOE, moi boas, Marta. Moi boas. Primeiro dos puntos que hoxe van a escoitar todos os nosos ointes e aqueles que despois tamén teñen o formato televisivo, videopodcast, para que tamén os xestos se podan interpretar. Tamén o estamos emitindo nas nosas redes sociais e na nosa canle de YouTube. Un dos puntos foi o ciclo integral da auga, un contrato novo que urxe, que precisa Santiago de Compostela. Eso penso que o entenden todas as forzas, pero non como xestionalo. Unha primeira valoración, a modo síntese, do que aconteceu neste punto da auga no Concello baixo a lupa de Compostela Aberta, Xan. Bueno, como sabedes, hai unha comisión, se creou unha comisión de auga para avaliar o xeito máis sostible de xestionar o contrato non o contrato, sino de xestionar o servicio do ciclo de auga. Esa comisión encargou unha serie de informes á Cátedra de Auga de Coruña, informes que recollían unha serie de valoracións e que definían que a opción máis equilibrada para xestionar este servicio era a empresa mixta. Os distintos grupos de oposición votaron en esa comisión de auga levar a pleno a opción de concesión do servicio, algo que non estaba en principio sobre a mesa para avaliar, pero bueno, son as maiorías así, e logo no pleno decaeu a opción, porque o Partido Popular se abstivo a pesar de votar a favor de levar esa proposta a pleno. E estamos en unha situación bastante... Para que a xente o entenda, supoño que as opcións son ou un servizo municipal, ou un servizo externo, ou un servizo mixto. Sí, esas totalmente. son as tres opcións que para que os veciños o entendan. Efectivamente. Houbo discrepancia coa forma coa que se leve a cabo ese contrato, non? Ben, Compostela Aberta desde o principio aí sempre fomos coherentes, nos defendemos a municipalización do servicio. Municipalización. Directamente. Vale. Entendendo tamén o xogo das maiorías na que estamos, que evidentemente non somos a forza máis mayoritaria, digamos como mal menor, e non é un mal, pero bueno, como opción distinta, aceptábamos unha empresa mixta que tuvera o control público, efectivamente. Perfecto. Con maioría municipal. Perfecto. O que nunca recitamos sempre totalmente é a concesión, porque levamos 50 anos en concesión e así está a situación. Partido Popular, Adrián. Esa primeira observación de todo o que destes datos. Sí, nesa primeira observación o Partido Popular tamén sempre foi moi claro, non? Desde o primeiro minuto, que foi a concesión, como a que tiñamos ata o de agora. Nunca cambiamos de opinión e seguimos pensando o mesmo, non hai ningún cambio de criterio. Neste caso, é certo que nós apostamos por ese modelo de concesión. Chegamos ao pleno e o Partido Popular non votou en contra, o Partido Popular abstívose. E foi o propio goberno composto polo Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta quen votou en contra dese modelo. Son eles os que gobernan, pois terán que explicar por que votaron en contra e non votaron a favor ou xa estiveron. BNG, Xesús. Pois, como ben decía o compañeiro Xanduro, a comisión creada a petición do pleno, pois encargou os estudos á Cátedra da Auga de
a Fundación da Universidade da Coruña, e esta pois tiña unhas conclusións pois moi claras, coincidentes co que opinábamos no BNG. Pois traballar a prol de un servizo público como obxectivo fundamental, pois garantir pois a cidadanía pois que todo o que se cobra no recibo da auga repercuta na mellora do servizo. Ese era un dos obxectivos fundamentais, o control público. En este momento, despois de 40 anos, de máis de 40 anos de concesión, pois realmente temos un panorama donde as redes non están en perfecto estado, que necesitan uns investimentos moi grandes, a remunicipalización parecía, con estes estudos, pois que non era posible, factible polas necesidades precisamente de investimentos, e a concesión pois presenta outra serie de problemas, que unha empresa privada, despois dun proceso longo tamén, que habería que licitalo, pois que a empresa privada pois achegue unha cantidade de millóns importantísima, pero iso ten custos tamén, ten custos financeiros que ten que acabar pagando a cidadanía, evidentemente, e ten, ademais, outros custos que son derivados pois do beneficio industrial da propia empresa. Co modelo mixto podemos evitar ou reducir precisamente esas cargas e facer que todo o que se recauda no recibo do servicio integral da auga, abastecemento e saneamento, repercuta precisamente na mellora dese servizo. Desa maneira entendemos que o que decía a comisión, o estudo da Cátedra da Auga, que foi o que se levou á comisión, é o que apoiamos. Evidentemente, pois hubo partidos que votaron en contra da sociedade mixta e apostaron pola concesión. O que non se entende é que despois de facer eso e trasladar ao pleno o Partido Popular o modelo de concesión, pois chega ao pleno e se abstén, o sea, dou un paso atrás e dixo non o faríamos, non o faremos agora, non o permitiremos, pondremos un atranco, meteremos paus na roda e impediremos precisamente que se busque unha solución. O peor que se pode facer en este momento é non facer nada. E o Partido Popular o que pretende é seguir na parálisis permanente despois de 40 anos de concesión. Quedaron dúbidas, hubo cruce de acusacións tamén posteriormente, pero antes imos coñecer a postura do PSD-PSOE en toda esta... A postura é moi clara, de feito foi o Partido Socialista o que propuxo na Comisión do Ciclo Integral da Auga que se votara a concesión. E, de feito, saliu esa proposta porque o Partido Popular votou a favor desta proposta xunto co Grupo Municipal Socialista. Como ben acaba de decir o concelleiro Xesús Domínguez, o peor que se pode facer nestes momentos é non facer nada. En este sentido, desde o Grupo Municipal Socialista creemos que o Goberno Municipal está fallando en contratar, en gastar case 80.000 euros e deixar pasar case 3 anos en tratar de buscar 80.000 euros en estudo, en tratar de buscar alternativas de xestión que non existen para a realidade de Santiago. De feito, o único informe que conclúe o modo de xestión desde un punto de vista económico, xurídico e técnico apegado á realidade de Santiago é o informe que encargamos no ano 2020, e tamén está fallando o Partido Popular, porque o Partido Popular, a pesar de que dice de que optará por concesión, de feito o propio voceiro do Grupo Municipal Socialista dixo que de chegar á alcaldía no ano 27 licitaría a concesión, pois non facilitou que saíra esta fórmula de xestión. E é máis, o que é máis criticable desde o noso punto de vista é que no ano 2022 votou en contra da concesión, votou en contra da proposta que fixemos durante o anterior mandato, porque o que nos leva á conclusión evidente que para o Partido Popular canto peor lle vaya a Santiago, mellor será para eles. Que pasa? Que non admiten concesión se non a poden sacar eles. Realmente é unha lectura bastante preocupante. Entonces, para nós, dende logo, fallou o Goberno Municipal, fallou o Partido Popular, e, bueno, está claro que co Partido Popular, e o digo realmente tristemente, co Partido Popular non podemos contar neste debate. Entonces, bueno, creemos que o Goberno Municipal ten
fácil solución se quere desbloquear este asunto, porque, como ben acaba de decir o concelleiro Xesús Domínguez, o peor que se pode facer nesta situación é non facer nada. Entonces, bueno, a situación é complicada, o que non se ve, que está baixo terra. Aquí temos de vez en cando o responsable da actual concesión, que Viacua, agora chamase Veolia, explica dunha maneira contundente a radicalidade de urxencia que ten tomar medidas neste asunto. Todas as acusacións van ao Partido Popular. Foron en titulares e agora aquí nesta mesa. Que ten que decir o Partido Popular? Está agardando a ter a alcaldía para licitar e colgarse a medalla da nova xestión do ciclo integral da auga en Santiago? Mira, aquí o que sorprende é que realmente se fale do bloqueo do Partido Popular e de que se culpabilice de toda esta cuestión ao Partido Popular. Vamos a ver, si nesa proposta que vai ao pleno dese modelo de concesión, que foi o que debatimos a pasada semana, é unha proposta que foi por iniciativa do Partido Socialista, correcto, a min gustaríame saber que pasou desde esa comisión ata chegar ao pleno. Se o Partido Socialista, que é socio de goberno, aínda que non estén dentro do goberno, pero ausentando o goberno do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta, que tipo de diálogo houbo entre estes tres grupos para chegar ao pleno e non contar cos apoios necesarios ou os non apoios para desbloquear esta situación? É que é surrealista. Entón, a situación do pleno é a seguinte: o Partido Socialista vota a favor, o Partido Popular abstense e o Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta votan en contra. É dicir, por que non houve unha abstención? Por que houve un voto en contra? Vostedes non están convencidos co modelo de concesión, está claro, dixeron aquí, teñen unha postura clara, eu pois defendo a súa postura, pero realmente non poden falar de que quen bloquea é a oposición cun voto de abstención. Hai cuestións, isto é un debate, así, collede dunha palabra, despois nós non criticamos só a postura do Partido Popular, criticamos tamén a postura do goberno que pasou 3 anos intentando conseguir un modelo de xestión alternativo que non existe, presentándonos un informe super teórico. Pero o Partido Popular non contestou a unha gran pregunta: por que bloquearon concesión durante a legislatura pasada? Esa é a gran pregunta que ten que contestar o Partido Popular, porque debido a ese bloqueo, as veciñas e veciños do rural que non teñen saneamento siguen sen ter saneamento. Debido a ese bloqueo, estamos asistindo constantemente a returas na rede de abastecemento. Debido a ese bloqueo, non podemos abordar os problemas serios que hai, e como ben sabe o concelleiro Xesús Domínguez, na captación na estación na etapa do Tambre. Debido a ese bloqueo, non podemos abordar os serios problemas que se detallan nos informes do saneamento de Santiago. Entonces, esa é a gran pregunta que ten que contestar o Partido Popular. Por que, estando a favor de concesión, porque o dixo literalmente, está a favor de concesión, bloqueou concesión no ano 2022, e xa poderíamos ter resolto este problema que, se algo, volvemos a insistir, estamos todos de acordo, é un grave problema en este concello. Non quedan claras as explicacións. Quere falar tamén Xan, Eu quería facer brevemente un chisco de memoria para atrás dese debate no pasado mandato que di Marta Val, onde o Partido Socialista quería levar directamente a concesión e o Pleno decidiu que era un tema de suficiente entidade como para que a decisión que se tomara no Pleno, non en xunta de goberno. Foi unha proposta do Partido Popular que non respaldamos. E agora chega o momento onde se traslada esa decisión a Pleno, porque así acordamos no 2021 ou 2022, non lembro ahora cando foi aquel Pleno, e iso o Partido Popular abstense. Eu creo que como mínimo incongruente. Pero un detalle máis e xa remato. Sí. Sorpréndeme, señor Abal, tamén que teña esa plena seguridade coa que firma iso o da concesión, e resulta que na acta da última comisión da auga vostede di: resulta imposible elevar unha proposta ao pleno según analítica comparada. E o señor de la Fuente del Partido Popular di: non existen elementos de xuízo abondo para unha decisión fundamentada. E a pesar diso,
votan na comisión, levar a concesión a pleno e despois aínda se absteñen. Queredes falar todos, Marta, simplemente Jesús, por alusións directas, por alusión directa o que acaba rápido, de decir, porque sí. é moi importante que precisamente o único informe que que fai unha análise apegada á realidade de Santiago é o informe do ano 20. O informe que vostedes presentan é un informe teórico, é imposible facer unha comparación con un informe teórico, imposible. E nós o que lle pedimos, porque dende logo nós aquí non temos ni sesgo ideolóxico, nin tampouco unha fórmula a priori, non, eso é verdade, non temos unha fórmula a priori de xestión, queremos a mellor fórmula para Santiago para desbloquear canto antes a situación, e o único que lle pedimos é o que dice precisamente o informe que vostedes encargaron. O informe que vostedes encargaron dice expresamente que é necesario un previo análisis económico, xurídico e técnico. O único que fai ese análisis económico, xurídico e técnico é o informe do ano 20. O informe que vostedes precisamente, Marta, o que fai a Cátedra da Auga é coller un grupo de especialistas económicos, especialistas en temas económicos, financeiros, e analizar os distintos modelos e poñer negro sobre branco de que, cando menos, nos datos que temos despois de 40 anos de concesión, pois a empresa que está xestionando, pois hai unha serie de datos que son cuestionables, e así o di ese informe, como que o número, a porcentaxe que se aplica aos custos de persoal casi duplican os da media do sector. Eso quere decir que os datos económicos pois non se dispón deles precisamente por 40 anos de concesión dunha mesma empresa. A situación despois deses 40 anos é a que é, co cal o modelo de concesión pois non funcionou durante todo este tempo, e temos problemas de financiamento. Levamos anos achegando cantidades importantísimas de recursos públicos para mellorar a rede de abastecemento e de saneamento, co cal é necesario ese apoio público. O modelo de sociedade mixta, ademais, permitiría que se achegaran fondos de outras administracións, como estamos facendo, solicitándolle tanto a Xunta de Galicia como a Deputación fondos para poder acometer obras. E quero volver a poñer en riba da mesa a irresponsabilidade do Partido Popular, do señor Berea, que obligando a trasladar ao Pleno unha proposta da Comisión contraria ao que di o informe técnico da Cátedra da Auga, logo chega ao Pleno e se abstén. O sea, di, eu faría isto, pero vou a impedilo con todos os medios, e absténdome para que non saia nin unha cousa nin outra. Eso, para a cidadanía de Santiago, chámase irresponsabilidade. Eu repito, irresponsabilidade que non votasen vostedes a favor, ou se estiveran. Por que votaron en contra? Se estamos defendendo a sociedade mixta, se hai algo claro por parte de Compostela Aberta e do Bloque Nacionalista Galego, é que a vostedes o seu sesgo ideolóxico non lles permite ver máis alá. Mire, temos un informe que acredita nesta mire, voulle decir por qué. Eu o que teño claro respecto ao modelo de xestión que impedides que realmente se tome unha decisión da auga, vostedes viven empeñados en que o modelo ten que ser a municipalización do servicio. E vostede agora fala aquí, acaba de dicilo, que, que non funcionou o modelo de concesión durante estes anos. O acaba de dicir claramente. E tamén no pleno municipal, por parte de Compostela Aberta, a concelleira María Rozas fixo unhas acusacións moi graves cara a unha empresa, dicindo pois que habría que desclasificar documentos de Viacua, é dicir, unha serie de afirmacións que, non sei se vostedes están preocupados ou non porque haxa unha resposta legal por parte da empresa, porque eu desde logo si a faría. Pero miren, o informe, eu repito, unha das cousas que recolle é a inversión millonaria de 85 millóns de euros que hai que facer para a xestión da auga. Está o Concello de Santiago nun suposto de empresa municipal capacitado para asumir esas inversións? Está capacitado? Cando nós non somos capaces, somos o Concello máis moroso de Galicia, que máis tardan pagar a proveedores. Somos o Concello, que dicir, hai unha serie que cada vez que fai unha obra isto eterniza, é dicir, en xestión non está claro e evidente desde que comezou xa este mandato que vamos de últimos e a cola, como para ainda por riba poñerse cunha xestión municipal do ciclo integral da auga. Por lo tanto, eso é o primeiro que vostedes teñen que ter claro.
O primeiro que teñen que ter claro é quitar esa venda de que vostedes queren vender ao seu electorado que a única opción é municipalizar todo. Pois todo non é posible municipalizado, e coa realidade desta cidade menos. E polo tanto vostedes teñen que facer ese primeiro estudo ideolóxico na súa propia casa e despois intenten desbloquear a situación co modelo máis oportuno, non votando en contra no pleno, que é o que fixeron o pasado xoves. Votamos a favor. Eu quería tocar só 3 puntos brevemente. Señora Val, sí que hai modelo alternativo e sabe perfectamente. Así o din os informes, hai modelo alternativo, pero aparte así dio a realidade. De lonxano a cercano, Concello de Valladolid, remunicipalizado pois alrededor do 2017-2018 cunhos beneficios de investimento da cidade espectaculares, pero teñeno aquí ao lado, teñeno en Ames e teñeno Teo, un goberno PSOE e noutro goberno PP. Habería que ver a realidade de cada sitio. É que non podemos facer unha comparativa lixeira. Estou dicindo que existen modelos alternativos. Claro que existen. Claro que existen modelos modelos alternativos. Pero bueno, iba a decir un par de puntos máis. Acabo. Sí. Temos tempo. Falan de acusacións da miña compañera María Rozas citou datos recollidos en cando menos 2 informes encargados por este Concello e do Consello de Contas. Non son acusacións, son datos recollidos desos 3 espazos. Non sei que máis quere que lle diga. Si 2 informes de entidade distinta, e falando de informes, que tamén o cita a señora Val, o seu informe do ano 2020, cando menos, acépteme que un informe é un chisco sesgado. Porque se eu contrato unha consultoría a realización dun informe sobre o mellor modelo, a par que lle contrato a redacción dos pregos para licitación, eu como consultoría creo que estaría algo ibado para definir un modelo. E está así, a mesma empresa está contratada para facer os pregos e para facer o informe. Entón, bueno, a ver, non lle aplico tanto valor a ese informe. Volvo a donde, bueno, o que viñen a dicir o principio. A ver, pero é máis, creemos, desde o Grupo Municipal Socialista, e creémoslo de verdade, creemos que a alcaldesa está a favor de concesión. Estamos convencidísimos de que a alcaldesa está a favor de concesión. É máis, o propio estudo de Compostela Aberta, presentado creo que en xuño de 2019, di claramente que nos supostos nos que é necesario un investimento grande, como é o caso de Santiago, máis de 100 millóns de euros, porque estábase falando 90 millóns de euros, sí. 90 millóns de euros, pero estábase metendo solo o 20% da ETAP, que hai que cambiar a estación de captación de auga, que se di pronto. Son moitas as cifras que se di pronto. Sí. Ademais, hai que engadir os custos de explotación, que dende logo no seu modelo non sabemos realmente cal é o custo de explotación, porque basicamente non sabemos como iba a ser o modelo de explotación. E realmente ese suposto, o seu propio informe conclúe eso, e que as críticas do modelo concesional, que ao mellor podemos compartir tanto en xeral, porque de feito, bueno, a veces os datos están aí. Pódense resolver, sabe como? Pois facendo uns bons pregos, establecendo mecanismos de control vos, establecendo responsables do contrato, establecendo e exixindo información transparente. E eso con ese sistema lle podo asegurar que poderá acadar vostede o control público que precisa. Se non toman, dende logo, está na súa man desbloquear a situación, porque, insisto, co Partido Popular está claro que non podemos contar. Bloquearon concesión no ano 22, e iso é moi importante. Non sabemos moi ben por que eles terán que explicar por qué. Está claro que para o Partido Popular, canto peor para Santiago, mellor para eles. A alcaldesa dixo que o peor que se podía facer é non facer nada. E de verdade creemos que a alcaldesa está a favor de concesión. Xesús, agora Adrián, pero... Vamos a ver. Evidentemente, o que fixo o estudo da Cátedra da Auga foi actualizar todos os estudos económicos e as necesidades de inversión. Había un dato, xa se falaba de 100 millóns de euros fai uns anos, pero hai que poñer en riba da mesa que se están executando as obras da nova depuradora de Edar, na Silvouta, por un valor de 60 millóns de euros.
Pois, dito isto, evidentemente, actualizaronse o resto dos prezos e hai unha forquilla entre 65 e 100 millóns de euros, aproximadamente, dependendo, pois, do nivel de actuacións en todo o Concello que queiramos facer. Incluídos neses 100 millóns, uns 25 millóns aproximadamente para unha nova estación depuradora, porque a que temos no Tambre, pois está, pois, posiblemente ao final da súa vida útil. Os 60 millóns da nova depuradora da Silvouta, evidentemente, estánse executando con cartos públicos. Mayoritariamente, 80% do Ministerio, 10% da Xunta e unha parte que tamén aporta o Concello. Esa tamén é a maneira de xestionar todas as necesidades que temos en Compostela. Se eso tuveramos que deixalo de unha empresa privada, dunha concesión, evidentemente acabaríamos pagando os veciños, a veciñanza de Compostela, pois moitísimo máis. Chamoume a atención antes o señor Villa que decía que pasou na comisión. Me quero dicirlle que el é membro da comisión, o Partido Popular é membro da comisión, entonces sabe perfectamente. E na comisión decideuse levar a pleno unha decisión contraria ao que decía os estudos da Cátedra da Auga. O sea, propoñen levar a pleno unha cousa que logo non apoian. Realmente é unha irresponsabilidade. E por último, nós democráticamente, o grupo de goberno, decidimos trasladar ao pleno pois a decisión aprobada na comisión. Aínda non estando de acordo, trasladamos ao pleno democráticamente esa decisión. Non podíamos votar a favor porque non estábamos de acordo. Nos propoñíamos a sociedade mixta, está claro. Pero vostedes sí trasladaron ao pleno unha cuestión que logo non apoiaron. Realmente un pouco esquizofrénico esa situación, non? Terán que explicalo. Como eu non entendo como pode dicir vostede que no informe da Cátedra da Auga da Universidade da Coruña ali realmente, eu non sei, conclúe ese informe que a mellor opción é a xestión mixta. Non conclúe eso o informe da Cátedra da Auga da Coruña. Non minta a xente, porque o informe non ratifica iso. Pon serias dúbidas sobre o modelo de xestión e fai un análisis, pero non conclúe que sea a mellor opción. En ningún momento. Non engañemos a xente. Non o pon o informe. Eso taxantemente. E tamén me gustaría, porque vanse poñendo en riba da mesa cuestións nas que eu non vou entrar a valorar o que pasa en Valladolid porque quédame moi lonxe. Pero en Ames o podo valorar, señor Duro. Está aquí a señora Abal, que é do mesmo partido que goberna en Ames. Non pode comparar a situación da rede en Ames coa de Santiago de Compostela. Non o podemos facer. É moi diferente. O nivel de investimento que hai que facer en Santiago é moi superior porque hai que modificar e mudar a rede prácticamente no casco histórico, no ensanche, e chegar a prácticamente todo o rural da nosa cidade. Cousa que en Ames non estaba en riba da mesa. Por lo tanto, non se poden facer comparacións porque son odiosas e hai que coñecer as realidades. Últimos minutos deste debate, sí. Se queredes introducir a posible solución que ahora se encamiña en base ao acontecido no último pleno, cando poderá haber un novo concurso de auga, seguirá bloqueado durante toda a legislatura, se queredes meter este tema tamén na recta final. Só por puntuar, adiante, sí, na páxina 222 do informe que presentamos na Comisión de Agua, indica literalmente que a opción máis equilibrada para xestionar o servicio de auga é a empresa mixta. Páxina 222, poden consultalo. E logo é que parece que queren convencer a veciñanza que as obras que se precisan na rede e os investimentos só se poden facer a través dunha concesión. E eu visto como temos a cidade despois de 40 anos de concesión, permítame dubidalo, porque ao final, por moitos pregos que queira, o control público dunha concesión é moi difícil e con este nivel de investimentos. E segunda cousa, sean 50, sean 90, sean 150, escolla a cifra que queira, vostedes creen que unha concesionaria pode enfrentar ese volumen de investimento? A concesionaria mellor sí, pero a cidade pode soportar ese volumen de investimento nun período de tempo moi curto? É imposible. Nos en 5 anos non podemos inventir, porque teríamos que levantar a cidade e máis o rural, colapsaría. No, paso... ten que ser en un plazo moitísimo máis longo, un plazo suficientemente longo para unha empresa mixta e mesmo unha empresa municipal,
pudera ir xestionando ese investimento cos ingresos que xerara a auga. E iso teño absolutamente claro. A concesión non é a panacea nin para os investimentos e moito menos, sen ninguna dúbida, para o control público. Últimas conclusións. Sí, Isto ten que percorrido ten isto. Isto vai estar para encasquillado toda a legislatura. Realmente, para nos a pelota nestes momentos está nas mans do goberno. Realmente, se queren desbloquear a situación, pois deberían de reflexionar sobre o sentido do seu voto no pleno da corporación. Témolo claro, é concesión, e volvemos a insistir. Eu, persoalmente, aprendín moito cos informes que se achegaron, tanto o informe que achegou Compostela Aberta no ano 2019, como o informe que acaba de chegar o actual bipartito, pero que son informes teóricos. De verdade, si nos dicen mínimamente como sería na práctica unha sociedade de economía mixta en Santiago, si nos fan un análise do mercado para ver que empresas estarían interesadas, si nos dan unhas mínimas indicacións dese suposto novo modelo alternativo, nos desde logo estudiaríamolo, e así yo dixemos, pero é que non achegaron ningún só dato práctico, se quedaron na teoría. Entonces, non podemos, nos parece unha actitud moi irresponsable por parte do goberno bipartito. Case 3 anos de mandato, case 80.000 euros gastados en un estudo interesantísimo, dende logo que sí, pero un estudo teórico. Por poñer en números redondos, das 90 cidades do Estado español con máis de 100.000 habitantes, nas que nos atopamos, máis dun tercio teñen un modelo de xestión municipal, público. Un tercio unha sociedade mixta e un tercio a concesión. Hai modelos máis que suficientes, testados, en funcionamento, están os datos aí, si que simplemente ten que achegarse vostede a redes e buscar. Para a realidade de Santiago. Déixeme rematar, por favor. Entonces, xestión pública, un tercio, máis dun tercio das cidades de máis de 100.000 habitantes, un tercio con xestión con sociedades mixtas e un tercio en concesión. Hai empresas interesadas nas sociedades mixtas, sin ningún problema. Por qué? Porque é un modelo que funciona tamén en outros sitios. Foi o PSOE e foi o PP os que na comisión promoveron votar en contra da sociedade mixta e si a favor da concesión. E nós democráticamente trasladamos eso ao pleno. E volvo a decilo. E o Partido Popular, cando chega ao pleno, en vez de apoiar o que leva, o que fai que se leve ao pleno, abstense. Realmente é para facerse mirar a súa coherencia. Bueno, últimas conclusións. De últimas conclusións, eu creo que para desbloquear esta situación hai dúas opcións. O primeiro é que o goberno bipartito, que están aquí, Compostela Aberta, Bloque Nacionalista Galego, pois fale co seu socio, con que lle mantén na alcaldía, que é o Partido Socialista, que polo que vemos, moito diálogo non houbo, porque nin o Partido Socialista está convencido do modelo do goberno, nin o goberno do modelo do Partido Socialista. Polo tanto, primeiro, dialoguen vostedes, que para eso comparten este goberno, están aí gracias a eles. E a segunda cuestión, pois no seguinte pleno, voten vostedes a favor do modelo de concesión ou, simplemente, se non son capaces de darlle o botón do sí, pois abstéñanse para que isto se desbloquee. E que, repito, os que votaron que non, foi o goberno, non foi o Partido Popular, foi unha abstención. Os que votaron que non foron vostedes. Se tan claro teñen como non votaron a favor. Explíquenlo a cidadanía. Si creen na concesión... Os que teñen que explicar o voto en contra é o goberno. Chegar a un pleno e votar en contra de desbloquear o contrato da auga. Isto é esquizofrenia líquida. Eu recoñezo que sí, que a pelota nestes momentos está no teito do goberno. Quen pode tomar unha decisión, pero que a verdade o comportamento do Partido Popular foi kafkiano. En Comisión do Ciclo Integral da Auga votan a favor, na Comisión Informativa de Facenda votan en contra, e no pleno abstéñense. A todo isto, dicindo que están a favor da concesión, en no ano 2022, durante o noso mandato socialista, votan en contra da concesión. Non é difícil de entender, e dende logo eu creo que o Partido Popular ten aí moito que explicarlle ás veciñas e veciños de Santiago. Non sei se aos nosos ointes lles quedou algo claro destes minutos sobre o debate do ciclo integral da auga, pero bueno, aí está esa lectura que cada unha dos grupos fixo e fai neste caso, de momento encasquillado este asunto con responsabilidades cruzadas. E imos saltar a outro asunto que tamén estivo no pleno, que tamén estivo entre a cidadanía, que por certo, nas novas que
que publicamos neste medio pois foron moi compartidas, moi vistas, vamos, que interesa o conxunto da cidadanía, e por eso o trasladamos nestes últimos 20 minutos que temos en Hai Debate, como cada luns. É o cambio de denominación do nome do CEIP Apóstolo Santiago polo a proposta por unanimidade do Consello Escolar denominar ese colexio, ese centro educativo por CEIP da Almáciga. Bueno, pois unha unanimidade que hubo por parte do sistema educativo, pero que, ao pasar polo pleno, pois se paralizou. Tamén, unha primeira valoración. Vamos a empezar polo Partido Socialista. Damos a volta ao revés. Bueno, xa fomos bastante claros. Cada vez que nos pronunciamos sobre este tema, nos parece un debate creado, non sabemos moi ben por qué e para que fins realmente polo Partido Popular que tensionou en torno a esta situación, e o decimos moi claramente e ademais tristemente. Estamos ante un Consello Escolar que, de acordo coas normas autonómicas, e isto é moi importante, coas normas da Xunta de Galicia, acorda por unanimidade elevar ao Pleno da Corporación para informe, que é o que establecen as normas, para informe elevar un cambio de denominación do colexio. Nos insistimos, nos sabíamos xa durante a legislatura pasada, durante a nosa pasada legislatura, que o Consello Escolar estaba traballando en este asunto, non é algo que lle sucedera de un día para outro. Respetamos, e isto é moi importante, respetamos os diferentes pareceres que pode existir no seno da Corporación Municipal. De verdade, respetamos o seu voto en contra. Aí nada que decir, porque as sensibilidades, bueno, isto se sigue o procedimento e cada un pois vota en conciencia co que considera. O que non toleramos e o que non nos parece nada ben foi o uso que se fixo deste tema. Non se sabe moi ben para qué. Bueno, nós témolo claro, para tensionar a sociedade, que eso, por desgracia, é o que lle gusta ao Partido Popular a nivel nacional e o están trasladando a nivel local. E iso realmente é tristísimo. O Partido Socialista respeta os distintos pareceres que pode haber na Corporación Municipal. Para o Partido Socialista, a opinión do Consello Escolar é respetable e, en consecuencia, nós actuamos en consecuencia porque é un órgano elexido democráticamente de acordo coas normas establecidas e non temos nada que decir. O que sí nos parece mal é o uso que o Partido Popular fixo deste tema pois para polarizar a sociedade santiaguesa. Comparte co PSDG-PSOE o Bloque Nacionalista Galego a lectura? Realmente quedamos, pois, francamente sorprendidos, desagradablemente sorprendidos, porque realmente pois é a AMPA do Colexio Santiago Apóstol, a comunidade educativa, as familias das crianzas que están pois neste cole, os que propoñen trocar, mudar o nome do colexio polo da Almáciga, o nome do barrio. En vez de CEIP Santiago Apóstolo, CEIP Almáciga. Por qué? Porque te identificas co barrio, porque estás máis achegado, e ese nome tamén identifica ao resto da cidadanía pois onde está. O Consello Escolar, respetando precisamente a vontade da AMPA, da Asociación de Nais e Pais, e por unanimidade, sin ninguna discrepancia, pois aceptan, votan e estarían a favor desa mudanza de nome. Un proceso reglado, rutinario e que ademais, en última instancia, depende da Consellería de Educación da Xunta de Galicia pois aceptar ou non ese nome. A santo de que se lle perde, pois a santo saberán eles, non? Se lles perde en tensionar un pleno, unha cuestión reglada, non lles vale o nome da Almáciga, non lles vale pois o que a veciñanza decide, o que a AMPA propón, o que a propia Consello Escolar por unanimidade, digo unha vez máis, o que acorda, pois se o cuestionan, pois deberían realmente nun tono de enfado, como se aquelo fora a perda das identidades, dos valores patrios de non se sabe que, e nomeando ao santo, a Santiago Apóstol. De verdade, que foi un espectáculo bochornoso. A comunidade educativa, ali representada, o director do centro e os pais e nais, realmente quedaron abochornados da actitude do Partido Popular e do señor Borja Verea, tomando unhas argumentacións que non viñan a conto. Era unha proposta da AMPA ratificada polo Consello Escolar maioritariamente por unanimidade
Entonces a postura do PP, unha vez máis, deben explicala en que parámetros se moven, porque ao mellor están por enriba da cidadanía tamén. Pois que a explique o PP. Resultame sorprendente que sexa o Bloque Nacionalista Galego quen fale de tensionar a rúa, vamos, xa era o non va máis. Miren, pois igual que un procedimento reglado para que tome a decisión o Consello Escolar, a AMPA, ese regulamento tamén leva que sexa o Pleno da Corporación de Santiago quen decida ese cambio de denominación ou non. E ali vótase, pois, democráticamente, igual que o fixeron anteriormente no proceso que estamos falando. En este caso, pois, desde logo que o Partido Popular, creo que desde o primeiro minuto, foi tamén firme e dixo que non iba a apoiar ese cambio de denominación, e así foi. Eu o dixo Álvaro cando introduciu este asunto agora no debate. Isto foi algo que o Partido Popular non tensionou nada, foi a propia opinión popular desta cidade quen empezou a falar deste cambio de denominación cando saiu nos medios de comunicación, igual que saíron outros cambios de denominación por aí de algunha asociación por aí paralela de chiringuitos do Bloque Nacionalista Galego, igualiño, sigue ese debate na rúa. Polo tanto, quen está propoñendo eses cambios de denominación poderíamos ter un debate moi longo, pero desde logo que nós imos a respetar a identidade do barrio que ven co Colexio Apóstolo Santiago, que como é coñecido e recoñecido nesta cidade desde que se fundou, e había moita xente, alumnos, exalumnos dese colexio, que non estaban de acordo nese cambio. E nos o que fixemos foi representar no pleno a todas esas persoas. A ver, eu creo que se algo evidencia os obxectivos do Partido Popular durante este mandato, este caso, o importante é o ruido, o importante é polarizar, o importante é a palabra canto máis altisonante, o importante é a afrenta, o importante é envolverse na bandeira que toca nese momento ante os ataques da esquerda radical, e realmente estamos falando dun debate absolutamente evitable. Un debate artificial, un debate creado polo propio Partido Popular, señor Villa, que todos sabemos como funciona. Todos sabemos como funcionan. Dixeron os meus compañeiros, hai unha entidade que é a comunidade educativa, a través dos seus sellos calor, que traballou durante 2 anos para chegar a un acordo con nome, porque hubo máis propostas e se desbotaron, chegaron a un acordo unánime, hai un trámite que é pasar por o pleno ata que a decisión final da Xunta. E vostedes bloquearon pois que chegara a Xunta, insisto, con unhas argumentaciones de atentados contra, non sei, o espírito da cidade, totalmente fora de lugar, acusando a outros partidos de estar detrás diso, despreciando a profesionais que fan parte do Consello Escolar, que toman as súas propias decisións, acusando de todo. Eu, de verdade, dixo Suso, eu pasei moita vergoña nese debate, pero moita. E sair á rúa despois de dar ese debate, eu indiría que a cabeza agachada é colorado. E porque, aparte, digo que é ficticio, porque, por exemplo, no ano 2020, nesta cidade, o Colexio San Pelayo mudou o seu nome para Emma, no ano 2020. Pasou por pleno, e a señora Carmen Pomar Tojo, compostelara de pro do Partido Popular, asinou sin ningún tipo de problema, ni ninguén se lle acusou de ninguna cosa nin outra, fixo un trámite que tiña que facer. Pero non, agora debe ser moi distinto o Colexio Emma que o Colexio Santiago Apóstol. San Pelayo, doña Emma. O seu nome publicado no BOE é Emma. Evidentemente todo o mundo coñecémolo por dona Emma, pero o seu nome publicado no BOE, asinado por Carmen Pomar Tojo, é Emma. Señor Villa. Discrepo, non teño esa información, pero paso eu non teño ningún problema, San Pelayo, doña Emma, que eu saiba. Ahora mismo lle mando San Pelayo, doña Emma. Mando yo ao BOP, donde pon exactamente o cambio de nome. Home, Adrián. Marta, que pedía palabra. Eu preparo isto cando veño as tertulias. Hai moitos exemplos recentes de No, cambio de denominación en outros concellos, é algo habitual. Insistimos, respetamos a opinión dos diferentes grupos, dos concelleiras e dos concelleiros presentes na corporación, como non podía ser de outra maneira, o que non compartimos a maneira na que se polarizou este debate, porque é evidente, polarizouse. Eu, de feito, ao Partido Popular pediríalle que co tema da auga fixese algo similar ao que fixo con este tema. Eles viñeron a dicir en relación co cambio de denominación que había que facer un frente común, algo así, non sei exactamente as palabras textuais.
Pois eu tamén digo, pois para o tema da auga podíamos a facer unha fronte común para solucionar dunha vez por todas, porque ese sí que é un problema real. Ese é un problema real para Santiago. Este tema, de verdade, respetamos como non podía ser de outra maneira todas as sensibilidades presentes na corporación, todas. Pero este debate tal e como se creou, esta tensión, a tensión en torno a este tema tal e como provocou o Partido Popular, tiñase que haber evitado. Porque, de verdade, aquí non gaña nadie, perdemos todos. Non aporta nada. Tamén o grupo de non adscritos tivo unha visión a hora de enfrontar este cambio pois negativa. Bueno, nos enteramos porque o grupo de non adscritos o non adscrito e non adscritas decidiron non comunicarse con notas de prensa con este medio. Nos enteramos polo que colgan ou polo que nos... pero tamén a postura non hai ningún portavoz aquí, pero foi unha postura de votar en contra deste cambio de denominación de nome, se non me equivoco, non? Non estiven no pleno. Digamos que foi unha postura aí entre os dous entre medias. De xuntar o nome un con outro e salir ao paso. Eles que expliquen pois a súa postura. En calquer caso, non, pois nós temos en conta a participación veciñal. O Partido Popular, eu non sei se ten en conta a participación veciñal. No caso de concreto pois do CEIP Apóstolo Santiago, xa digo, a participación da AMPA, dos pais e nais, que propoñen esa mudanza de nome, que se leva ao Consello Escolar, que hai unanimidade a hora de propoñer a mudanza de nome por CEIP Almáciga, co topónimo do barrio, onde é coñecido que está, sin ningún problema. Entonces, o demais é unha polémica absurda, e eu creo que posiblemente unha cortina de fume para tapar precisamente o debate anterior de moitísimo máis calado, que era o do modelo do ciclo integral da auga, donde realmente non se entende. Aquí son belixerantes, están en contra de todo, defenden as súas ideas con capa e espada. No modelo integral da auga din, estamos a favor da concesión, pero xa faremos si tal no 2027, si cadra, si temos alcaldía. Vamos, unha irresponsabilidade manifesta. Póñanse tan duros a hora de defender o modelo do que lle interesa a cidadanía e deixense de cortinas de fume. Ten razón, vamos a mezclar todo aí na cotelera, ten razón. Miren, eu, se non me vou a poñer colorado, desde logo, é por defender a identidade da miña cidade, xa máis. Non me vou a poñer nunca. Non como vostedes, que está claro que sí que teñen... vostedes sí que non se poñen colorados, porque levan demostrando desde o minuto 1 que non respetan absolutamente nada da orixe desta cidade. O fan, pois non asistindo a ofrenda do apóstolo e non asistindo a 20.000 actos máis. Ese é o seu problema, é o que non teñen claro, que parece que non saben que cidade están gobernando. Nos, desde logo que a decisión da AMPA está correcta, eso é innegable, pero é a decisión da AMPA que está agora mesmo no colexio. Eu repito que non representa o sentir de moita xente que pasou ao longo de moitos anos polo Apóstolo Santiago. E a min, xa o dixemos tamén públicamente, sorpréndeme ver conclusións que saíron dese AMPA ou dese Consello Escolar dicindo, bueno, pois que a denominación o cambio pois sería por unha cuestión dun signo identitario, por dignificar o barrio, porque é unha saturación simbólica. Como podemos entrar nese tipo de cuestións? Pero de verdade que dignificar o barrio é quitarlle o nome do patrón da nosa cidade, do que é a nosa cidade. Eso é dignificar o barrio. É un signo identitario mudar o nome a Almáciga e quitarlle Apóstolo Santiago, que é como o coñece todo o mundo nesta cidade, que nesta cidade todo o mundo sabe, toda a cidadanía, cal é o Apóstolo Santiago e onde está ubicado. Por lo tanto, eu creo que o debate non sei de onde nace. Bueno, non había debate, pero hai debate. Marta pideu, xa tamén queda un minuto cada un. Nos o dixemos claramente no debate de pleno, non creemos que a identidade de Santiago dende logo este en perigo por esta decisión, solo faltaría, e tampouco creemos que se atente contra a identidade de Santiago. Santiago ten que afrontar, e o goberno municipal ten que facer fronte a outros problemas moito máis importantes para Santiago. E de verdade, o partido, de verdade, non me gusta caer en debates demagóxicos, pero o CEIP Apóstolo Santiago, si un problema que ten a día de hoxe importante é o problema do seu teito. Sí. Como saben perfectamente, xa leva anos que lle caen habitualmente tellas
do teito con perigo para as nenas e nenos, de feito teñen parte Provocadas, acordonada, provocados. parte acordonada, Que provoca eses danos parte no teito, acordonada señora e parte Que acordonada provoca eses e danos? inutilizada Dígame que provoca eses danos no teito. non vayan por aí. No, dígamo. Sabe o que pasa? Por onde vou? Non estou indo por ningún. Estou Xa sei por facendo unha onde está pregunta. indo, en que de vez en cando hai que facer investimentos nos colexos. No, De vez en cando hai que pero facer dígame investimentos por nos que se colexos. provocaron os danos O no teito IOCEI do colexio. Santiago Apóstol precisa de un investimento moi importante na cuberta do colexio, como puxo de manifesto o director. E ese é o debate que lles debería de preocupar. No, E non tanto a denominación. Pois o colexio non lle preocupou iso, preocupoulle o cambio de nome. Sí que o Está puxo, claro. A iso viñeron ao pleno. Bueno, porque ese Sí. era o tema que se debatía, pero dende Ah, logo eu claro, creo que tamén claro. a dirección do Sí, centro, sí. a dirección do centro se puxo que- algo, puxo de manifesto tamén é a preocupación que ten o colexio e Pero- que ten a comunidade educativa en relación co teito Dígame do que provocou os Apóstolo danos no Santiago. teito. A falta O de sabe investimento da vostede? Xunta de Galicia. Pero por que se danou o A teito? falta, porque hai que cambiar. No, pero por que se danou? Porque os inmobles teñen unha vida útil. No, Bueno, a min foi gustaríame culpa- que está foi rematando por nos culpa- tempos de foi Tulia, por gustaríame culpa falar. Os dunhas inmobles- árbores que hai ao redor do teito No, por unha falta de no, mantemento por parte do no, Concello que é a no, súa no, competencia. no. Ese foi o problema. Precisamente o contrato de Para que vamos mantemento, a facer o o mantemento? contrato de Agora, mantemento sí, de sí, colexios Bueno, Xanduro, que queda un instalacións minuto. municipales é un contrato de mantemento de 10. Un contrato de mantemento de 10 Vale. que nunca deu ningún problema. Señor Duro, Polo menos- penso que pechará Señor- vostede, a ver sí, se rapidamente. Claro, Señor Villa fala e acusa de pois que falar de dignificar o barrio, falar de X, fala que dea por parte da Consello Escolar e meterse como entran en ese tipo de cuestións. E vostede por que entran nas cuestións de identidade da cidade e do apóstolo e a ofensa e non sei que unha semana antes de que se debata con toda a forza que teñen en medios, en redes, etcétera. Ese tipo de cuestións entran neste tipo de debates. O sea, a identidade dunha cidade como Compostela depende da decisión dun Santiago de consello Compostela, escolar. non ve, señor Duro, xa lle fallo o subconsciente. Dun consello Non quere escolar dicir Santiago. temos unha identidade propia ou moi frouxa ou moi acomplexada. 30 depende segundos de nos con quen quedan. fales. Excepto, e por fin, señor Villa, non é o voto no pleno, é a argumentación que levaron a ese pleno. Eso que resulta a min bochornoso, vergoñento, É a que gustaría democracia sair a do rúa. pleno. Sí. Xanduro, Compostela Berta, graciñas por vir, boa Gracias a semana. ti, Álvaro, un placer. Adrián Villa, graciñas Moitas por vir, Partido grazas. Popular. Xesús Domínguez Vénega, graciñas, boa Grazas semana a tamén. vos. E Marta Val, PSDG PSOE, graciñas por vir. Gracias. E boa semana. Igualmente Dous a temas de interese, Ainda penso que van seguir aquí un anaquiño máis debatindo. Graciñas a todos.